Boa tarde. Agora imos comezar con esta, non sei como moi ben como chamarlle, esta sesión. Ben, esta sesión que nos encomendaron para, facernos esta pregunta, se realmente 20 anos non son nada. Eu xa sei que son porque cando empecé a vir aos encontros non usaba e agora teño que poñer xa gafas para ler se quixera. Entón, estamos aquí pois con 4 persoas que son asiduas dos encontros. Dúas delas tamén tiveron moito que ver na súa organización e xa a maioría dos que estades aí xa coñecedes as 4, pero referíame neste primeiro momento aos que estiveron na organización dos encontros e moitas veces deste lado da mesa, como son Manolo Bermúdez, que teño aquí ao lado, e na esquina da lá Anel Vidal. Nel, ademais, foi presidente durante anos da Cotenol, entidade que tivo moito que ver, como xa mencionou Quique, na organización dos encontros, e ambos os dous están ben sellados a servizos de normalización, un na universidade e outro no Concello de Carballo. E acompañan na mesa, deixaron aí o sitio central, a Merche Penoucos e a Olga Iglesias, tamén incondicionais dos encontros. Olga pertence ao ámbito educativo e durante anos estivo moi ligada aos equipos de normalización lingüística. Merche vende un servizo lingüístico da Xunta, deses que polos que se empezou, tal e como comentou xa Quique, que fixo esa panorámica de todos estes anos. Merche, menos o ano pasado, asiste desde o 93, entón non sei se estaba nas estatísticas de Charo como asistente máis fiel. E a fidelidade realmente é o que teñen en común todas as persoas que están na mesa, esa reiteración en seguir asistindo aos encontros, igual que moitas outras persoas que non están aquí, algunhas estades aí e outras non están neste momento, pero sí que asistiron regularmente sempre aos encontros. Así a que empezou a vir máis tarde foi Olga, verdade, Olga, que por unha circunstancia que eu creo que é ben que a comente, nel empezou máis tarde que nós os tres, por unha cuestión de idade, pero non imos agora meternos en cantos anos tiñamos todos no ano 93, tampouco hai que profundizar. Pero Olga empezou no 2004, non? É importante a matización, porque podes comentalo ti. Boa tarde a todos e a todas, e grazas a ti e a organización por convidarme e por este premio a fidelidade, a ver se a primitiva que cubro cada semana, pois tamén sae premiada, non? Entón, Tina di que eu me incorporei máis tarde, é certo. Eu participo, son docente, pero como a Tina, a miña actividade profesional está moi ligada dende sempre aos equipos de normalización e dinamización lingüística dos centros. Tiña unha participación moi activa dende nos equipos, dende o ano 91, dende a súa creación, pero, curiosamente, asistía a xornadas de formación que impartidas pola administración, pero, curiosamente, non sabía da existencia dos encontros ata o ano 2004. No ano 2004, no curso 2004-2005, incorporome á Secretaría Xeral de Política Lingüística e cando descubro os encontros e descubro tamén o labor da Cotenol, que non sabía da existencia da Cotenol. Isto pode resultar moi chocante para vós, non? Aseguro-vos que naquel momento era unha situación común á maioría do profesorado. Mesmo sendo este un foro tan importante para nós, un foro de debate, actualmente único, lamentablemente, de debate e de formación e de ilusión, e mesmo así era descoñecido. Na actualidade, evidentemente, as convocatorias dos encontros chegan a todos os centros, pero aínda, antes que Charo falaba da participación e Quique, non sei aínda que porcentaxe de docentes asisten. Eu creo que é unha porcentaxe aínda reducida. É unha porcentaxe reducida, para nós é moi importante,
pero non é fácil de asistir por o horario de mañá, que coincide coa carga lectiva, e tamén, bueno, mellor analizalo con máis calma ou o que sexa, pero creo que o profesor tampouco non o sinte moito como propio, sinte como algo, ainda como que non vai con el. Para mí foi un auténtico descubrimento chegar aquí e poñerme en contacto coa realidade dos servizos, non? E con profesionais que tiñan os mesmos obxectivos, as mesmas ilusións que a min, e que, sen embargo, porque descoñecemento mutuo, traballábamos de costas continuamente. Entón, dende aquela, dende 2004, convertíme en asidua dos encontros e convertíme en asidua tamén do curso Traballando en Lingua de Carballo que botaba a andar naqueles momentos. Entón, eu estou moi agradecida, claro, ao que me ofrece este foro. Non sei. Ben, esa realidade que descubriu Olga é que ten en común, polo que estivemos así preparando previamente, con todos os demais, era pois que ofrecía esa posibilidade de encontrarse. Hai unha parte na que todos coincidían, cando lles lancei a primeira pregunta, de por que repetistes tantos anos os encontros, era un pouco, a parte de cousas que imos ver despois, de formación e de outras circunstancias, hai un elemento central que todos repetiron, que era ese encontro físico, ese encontrarse desde con vellas compañeiras até pois con xentes que compartían as mesmas ilusións, as mesmas inquedanzas, os mesmos temores e demais. Entón, gustaríame así que brevemente comentarades un pouquinho a vosa visión, non sei se queres empezar ti, Merche, que por máis fiel que ninguén. Por idade. O meu é un premio á fidelidade, o sea, isto está clarísimo, só estou aquí por isto, e por idade. Como ben dixo Quique, cando falou, nos empezamos no ano 84, daquela só había nos, o Parlamento e Radio e Televisión. A Universidade non tiña aínda. Nos empezamos uns encontros, pero encontros entre nós, para poñernos de acorda en certas cousas de norma e todo. Bueno, as discusións eran de terminoloxía, de mayúsculas, e a vos imaginades como era aquelo. Cando no ano 93 vimos que había uns encontros pola normalización lingüística, para nós foi como unha porta aberta a iso, o que diste, a encontrarnos con outra xente que estaba facendo outro traballo, aínda que é certo que nós temos un traballo moi distinto ao que teñen, por exemplo, nos concellos, nos servicios de normalización de outro tipo, porque o noso é mera traducción e corrección. O sea, nós non facemos dinamización cultural, non facemos dinamización lingüística para nada, pero sí encontrarnos con compañeiros que estaban a facer isto, ver a ilusión con que a xente empezaba, como iban cambiando, os novos recursos que nos iban ofrecendo, que nos, ás veces, estabas pois como moi no traballo diario ese que te exixe a publicación día a día. Entón, chegábamos aquí e eu teño que decir que saía pois, como con moito máis contenta, moito que ben, cantas cousas están a facer, non somos nós só ali co bolígrafo e dalle a cotices. E, bueno, e iso me levou a vir cada vez con máis ilusión. E non a min só, o sea, nos era como a pregunta de todos os anos. Chegabas de vacacións, oye, cando son os encontros? Oye, alguén sabe de que van este ano? Esa era a pregunta no noso servizo. Eso quere decir que se creou, a raíz desto, unha ilusión, a ver, que pasa? Que vai a ver? Que vai a ser? Que tal? E, bueno, eso é por iso estou aquí. Falou. Digo, que parece que non está preparado. Bueno, eu creo que xustamente cando decidimos ou cando alguén decidiu chamar este encontros, acertou plenamente no nome, non? Porque eu creo que o encontro físico, hoxe en día estamos no mundo virtual, no mundo digital, pero o encontro físico é realmente importante, non? Eu sempre traballei nun servizo de normalización lingüística dos grandes do país, a pesar de non ser moi grande, dos grandes do país, pero sempre tivemos a idea de que había persoas que
acababan de licenciarse e acababan moitas veces tirados ou tiradas nun despacho sen formación e sen ninguén que mirara para eles. Cun concelleiro de Cultura que de vez en cando lle dicía corríxeme isto. E os encontros era ese lugar onde nos atopábamos e nos encontrábamos para dicirnos estamos aquí todos. E eu son dos que creo que as mellores ideas son das que saen cando hai distensión. A tensión de cando eu preparo algo, digo unhas cousas que poden ser máis ou menos interesantes ou non, pero cando hai un paseo, cando hai unha caña polo medio, un café, eu son dos que, por menos nesta cultura, non sei, noutras culturas, funcionan e xurden as mellores cousas. Dos encontros saíron as mellores cousas que se deron neste país no ámbito da normalización lingüística. Foi, eso vai, xa me estou adiantando, pero creo que a idea do encontro, a idea deses intermedios, dese café intermedio, dese momento de cando estamos todos de pé e que atopas, que cruzas o corredor para topar aquela persoa que queres comentar algo, simplemente a queres saudar ao principio, pero dese saúdo saen as cousas máis interesantes que xurdiron do ámbito da normalización lingüística, pero non me quero adiantar. Ben, eu estou totalmente de acordo co que dixo Manolo agora, non? Que é o valor ese dos encontros como encontro. Eu empecé a vir como estudante da facultade, non sei, supoño en terceiro, en cuarto de carreira, e no ano 2002, despois no ano 2003, xusto a acabar a carreira empecé a traballar en Carballo e vi os encontros e empecé a saber nesa parte formativa, non? Traio aquí unha cousa que posiblemente simbolice iso, que é un libro que publicou Xerais, un libro que nos deron nos encontros varias veces, seguramente todos temos varios nos estantes, pero de cousas, desa idea da parte formativa, se cadra máis que formativa de coñecermos experiencias, de coñecermos realidades, isto é de Kiko Monteagudo, Soco García Conde, Héctor López de Castro e Xaime Subiela, como non, pero simboliza isto de que daqui nacen cousas, esas cousas teñen plasmación para o formativo, non? Hoxe non nos temos, tivemos varios anos en formato actas tamén, e hoxe difúndense, as cousas que saen daqui, non teñen formato libro, pero teñen outros formatos de seguramente máis repercusión, non? E despois, o empezar a traballar, digamos, no ámbito formativo foron nascendo outras cousas, formativo no sentido de adquisición de competencias para o traballo, non? Todos os cursos da Cotenol, outros cursos de verán que foron saindo e que son fundamentais tamén. E por iso creo que os encontros empezaron a ter máis o valor para min de traballar do que comentou agora Manolo, non? Dos cafés. Isto sempre foi, para min, fundamental nos encontros. É verdade que estamos perdendo así nos últimos anos, non? As sesións daqui da sala son fundamentais, pero as sesións que tiñamos aí abaixo de poder estar media hora falando no que saindo diso que nos chamamos a soidade do técnico de normalización, que estamos meses en agora cada vez menos, o Drive fai maravillas para o traballo conxunto, pero que estamos meses sin poder discutir con ninguén de se isto debemos facer así ou non. Entón, as sesións de sala son fundamentais, pero ese encontro, ese espazo de falarmos de maneira informal e de poñernos en contacto e demais é fundamental. E creo que é un dos valores fundamentais dos encontros de estarmos aquí véndonos a cara e falando. Moi ben. Ben, entón, como xa vimos, este valor
tan importante que foi o primeiro que presentaban eles todos, en que hai unha parte pois emocional, non sei se podo decir, pero que sí que nos reencontramos, e nos vemos, e ademais que ten que ver pois coa amizade incluso, que é coas redes que se van tesendo neses cafés que comentaba agora Nel. Ademais tamén hai outras cuestións que foron fundamentais e que non podemos deixar de nomear porque foron 20 anos, 20 encontros, xa son moitos, que deron para chegarmos tamén a onde estamos agora. En realidade, agora teño que pelexar con isto, todos coincidimos, e comentouse antes, comentaron Charo máis Quique, pois que estes realmente foron os encontros para a consolidación dunha profesión e impulso dunha coordinación entre servizos, primeiro servizos de normalización, e logo máis para diante, xa noutra etapa, incluso a pretensión de coordinación cos servizos, cos equipos do ensino. Foi, como xa se mencionou, nos segundos encontros do 98, onde xa se falaba, onde nos viñeron, primeiro viñeron de Cataluña a falarnos de determinados pasos que ali se deran e de consorcios que ali había. Aquí falábamos pouco a pouco de ir coordinándonos, nos segundos encontros foi ese tema o central, volveu reiterarse no 2005, de novo a coordinación dos servizos, houve un relatorio de SOCO que era unha proposta actualizada de vertebración, sempre estivo aí ese impulso para ao final no 2009 presentarse aquí, presentou Valentín a necesidade dun consorcio para a planificación lingüística en Galicia, a necesidade dese consorcio e desa necesidade que sempre houve de planificación. Entón, gustaríame que, sobre todo, as persoas que estiveron máis ligadas a este primeiro momento dos servizos e da Cotenol, que comentárades un pouco que supoñía ou que supuxo a vertebración entre o que se facía nos encontros e o que se iba facendo a través da Cotenol de cara a esta coordinación necesaria dos servizos. Imos ver, bueno, xa apuntou antes a Charo e Quique, pasaron ni máis ni menos que 25 anos do primeiro encontro, 20 do segundo, porque é do ano 98, pero a realidade cambiou moitísimo neste tempo. A nosa obsesión como técnicos, como traballadores de normalización lingüística, eran dúas. En primeiro lugar, crear un colectivo, non un colectivo sindical, sino un nicho laboral, un nicho onde traballar, buscar un espello onde nos mirar e adaptalo a nosa realidade galega. Ti facías referencia a que nos primeiros encontros íbamos beber da fonte do que pasaba en Cataluña, un pouco despois do que pasou en Euskadi, pero nós sabíamos perfectamente que os nosos vimbios eran ben diferentes. Non perdimos moito tempo na frustración de non poder facer, de non poder emular, de non poder copiar o que se facía en Cataluña e despois o que se foi facendo en Euskadi, que nos chegaban aquí, en relatorios moi ben expostos, e si o que se procurou foi a través sempre outra vez da Cotenol, están aquí, bueno, non está Soco, pero está Valentín, está aquí Conchi, que foi tamén presidenta da Cotenol. A nosa obsesión, a nosa idea era a de crear contidos entre todos, crear sinerxías que fosen interesantes, copiar os mellores modelos, testalos e compartilos. Esta foi a nosa idea, é dicir, desde o primeiro momento. E os encontros foi o sitio onde se vertebrou gran parte destas ideas, pero, sobre todo, eu non quero adiantar as miñas conclusións, pero que quería repetilo varias veces. Eu, como moitas das persoas que estamos aquí, temos unha vida, está no equipo pagamos, supoño que moitas cotas de moitas cousas, pero os 20 euros que se pagaron na Cotenol cada ano foron os mellores 20 euros que investín eu nunca, profesionalmente. Foi
cando non había formación, cando a formación non me deu a universidade, deronma os meus compañeiros. A mellor formación, a máis barata, eu dicía yo ao secretario xeral de Política Lingüística, Xesús Paulo, nunha reunión con Valentín e con Conchi, eu dicía, son os mellores euros, naquele momento eran pesetas, que vas ter investido en normalización lingüística, porque esta xente é super aforradora. Van conseguir a mellor formación cos mellores recursos e cos máis escasos recursos que poidamos ter. E facíano. E eu creo que, insisto nesta idea, non? Esta coordinación que viña dos servizos deu en que nos anos 90, finais dos 90, principios do 2000, viñera unha xeración que nos mellorou en case todo. Creo que nós non o fixemos mal, creo que formamos parte dun produto do que estou orgulloso, pero a xente que veu despois mellorou o que nós fixemos, ou está mellorando o que nós fixemos. Eu non é que estea fora xa de todo isto, pero mellorou. Estou moi orgulloso da xente que nos da xente que nos seguiu neste traballo. O único que me preocupa é se isto vai ser a última auga destes ríos, porque o colectivo do que formamos parte non ten tanta historia. Os máis vellos temos pouco máis de 50 anos e os máis novos teñen 40. E isto leva ao fracaso máis absoluto, porque o colectivo non existe como tal, porque non hai continuidade. E aí as administracións, a Xunta de Galicia e as diputacións, sobre todo algunhas, teñen moita culpa disto, de non seguir engordando, de non seguir fornecendo que este capital humano que se foi logrando conseguir entre todos e entre todas teña continuidade. Esa é a mágoa que teño, pero de todas formas ainda estamos aquí. Sí, nada, brevemente, a idea sempre foi de que sumar multiplica, non? É que isto que se fai nun concello, isto que se fai neste outro, se o sumamos, pódese acadar máis. Por iso, todas as propostas que serviron aquí, que desde a Cotenol se trouxeron aquí aos encontros de coordinación, a proposta de comarcalización de servizos, a proposta do consorcio de planificación, a proposta de coordinación, os encontros sempre serviu para iso. Tamén é certo que nos últimos anos, ante a insistencia desas nosas propostas de coordinación, nunca ningunha entidade superior recollelas, nunca se tido en conta, nos últimos anos que fixemos foi remangarnos e pois facémoslo nós. Directamente desde os servizos, sin ningunha estrutura superior, desenvolvemos esa actuación conxunta a través de Proxecto Apego, Youtubeiros, Club de Debate, Enregueifa, diversas cousas, non? Pero todo iso nace, esa posibilidade de traballar conxuntamente, nace de espazos, e o espazo é este, os encontros. Vos? Ben, entón, agora vou pasar unha serie de fases e etapas que imos ir valorando, vos tamén, moitos cadra vos lembrades, non é só esta xente pois foi escollida aquí para arrancarnos e tal, pero toda a xente que queira intervir, pois só ten que ter a man e dar a súa opinión, pois para valorar, pois primeiro, pois os encontros como espazo de presentación, de análisis, de estudos e de propostas que foron moitas as que aquí saíron. Eu escollín así un pouco algunhas, se cadra a vedelas lembrar, algunhas outras non, e lembrades outras que eu non puxen aquí e que podemos comentar, porque nos encontros, pois, xa no 2001 se presentou algo que tiña certa relevancia como o informe de política lingüística e normalización en Galicia, daquela. Presentouse no 2009 unha análise da acción política, da política lingüística desde o goberno galego naqueles anos e propostas facíanse tamén para unha vindeira legislatura que logo xa non houve a quen presentarles, claro, ou citas non fixeron caso.
No 2011 houve unha análise da acción política no ámbito municipal. Non só todo foi acción política, análise política, porque houve un traballo feito por encarcou a Alba e a Ferreira sobre os perfis lingüísticos dos postos de traballo da administración, que era algo tamén requerido e que tivo certa relevancia. Houve no 2010 a presentación da rede de dinamización, e houve presentación de estudos durante todo este tempo. Pois houve aquí os encontros foi onde se viron, onde se deron a coñecer os... Pero oíaseme, non? Onde se deron a coñecer aquel estudo que sacou o Seminario de Sociolingüística da Real Academia sobre actitudes, que deu unha viraxe importante á forma de enfocar o traballo cara á mocidade, os estudos sobre a lingua galega no medio urbano. Non está aí anotado, pero lembro que tamén presentara naquel momento Ana Iglesias o seu traballo sobre presuizos, que viña da súa tese de doutoramento. Houve relatorios durante todo este período sobre actitudes lingüísticas, aquel que fixera Carlos Neira, mocidade, lingua e redes sociais, que fixera Fernando Ramallo, que era unha presentación dun encargo, creo que se lle fixera desde a Secretaría Xeral, sobre o comportamento lingüístico da mocidade. Xaquín Loredo e Jocan Casares estiveron 2 anos tratando este tema. Sobre condutas lingüísticas, aínda non hai moito, no 2016 tamén se tratou sobre a muda lingüística. Todo isto foi nun longo período de tempo que eu creo que daí foi un espazo no que se presentaron todas estas cousas, tanto análise como estudos como propostas, e que me gustaría que fixerades unha pequena valoración, tanto empezamos polos da mesa que están aquí primeiro dispostos para isto e calquera persoa do público tamén. A ver, acordades vos de si, non... Bueno, evidentemente acordámonos, pero foron moitos temas, entón, non sei, evidentemente... Foron significativos os pasos encontros, non? Sí, evidentemente que sí. Eu penso que sí, incluso o que falabas desde a presentación dos primeiros estudos que se fixeron cara a un plan de normalización lingüística que despois foi aprobado, pero que segue aí, que hai que aplicar. Así como, bueno, non sei, outros, o que diste, o dos perfis lingüísticos para os postos de administración, a mí pareceume, por exemplo, moi interesante, porque penso que eso sí que despois se levou a algunhas administracións, non digo a todas, pero sí é certo que tamén se aplicou e serviu como base tanto en concellos como incluso na administración autonómica tívose en conta mellor para algúns concursos, non sei, así, non sei vos que... É un aspecto formativo, a ver, que ao mesmo tempo falábamos antes da parte que tiña máis de encontro, e si o... A parte de... Hai que pedir máis micros para... A parte de que tiña de encontro, este como unha parte como máis formativa, informativa, e ao mesmo tempo de, en que formativa no sentido de que se están presentando estudos novos, información nova que nos serve para o noso traballo, e ao mesmo tempo, ao lado desas análises, deses estudos que se fan, hai un apartado de propostas que moitas veces están ligado, que sempre tivo os encontros, sempre foi un pouco un espazo de proxección disto. Entón, era un pouco para que valorades se tens algo máis que valorarse, non? Pois vimos, está aí Federico, e xa é mellor... Sí, a presentación dos recursos lingüísticos, que, por exemplo, para nós, polo menos, pois era moi importante, porque era que ti despois podías aplicar o teu traballo, pero que a mellor non tiñas forma de chegar a eles. En cambio, era como, sabías que se estaban facendo cousas, pero ata que chegabas aquí, alguén as presentaba, pois, a xente da universidade ou programas que había por aí, pois, descoñecíamos totalmente. Entón, evidentemente, os encontros serviron para iso.
Sí, eu incluso iría un poquinho máis alá. Ese espazo de proxección de cousas que se facían e que era o lugar axeitado para proxectalos, pero é que ademais que se fixeron moitas cousas, digamos, por encarga para os propios encontros, non? Estudos, análises, propostas que se non fose, digamos, pola organización dos encontros, non se terían feito porque foron feitas a propósito, pero dixo, isto estamos mirando a perspectiva atrás, pero non é, antes facíase, isto fais así, os deportistas, o vídeo este dos deportistas, non é algo puntual que vemos aquí, algo que se fixo especificamente para aquí, pero que ten unha proxección que non queda só entre a xente que estamos aquí, é unha proxección moi ampla polo que significa, non? Que persoas desa repercusión teñan. É un exemplo, pero por ser o exemplo deste ano e non mirarmos todo atrás, que é o que estamos facendo agora, que é o que nos toca, vamos. Continuo, entón, insisto, non hai ninguén que queira comentar nada. Seguimos, damos un repaso rápido a todo isto que temos aquí preparado e xa. Foron tamén estes, ata que hora temos, Susana? Sí. Fede, ti vai avisando. Vale. Foron estes tamén encontros para a planificación, porque foi aquí onde xa no ano 99 se presentaron ideas que se traían, como xa falábamos, ainda para adaptar aquí, de outros sitios sobre novos campos de traballo nos eidos da planificación e dinamización lingüística. Planificar era un eido que estivo moitísimo tempo sen traballar. Estábamos esa soidade ben tamén porque non hai coordinación e non hai coordinación porque non hai planificación. Entón está todo un pouco unido, ben o sabemos, non? Ao lado nesa planificación hai que dar conta de que se presentaron aquí os primeiros planos de normalización, presentouse o que fora o primeiro do Consello de Santiago, estamos falando do ano 2001, que xa choveu. No 2002 houve unha mesa de traballo para a elaboración dun plan de normalización lingüística e cada un presentou nas universidades, na de Santiago e na de Vigo, e volveron outra vez o do Consello de Santiago. No 2005 o tema estrela era o Plan Xeral, houve unha serie de sesións todas destinadas ao Plan Xeral, ás perspectivas, ao contido, a como se elaborar, as previsións en cada un dos ámbitos e demais, en todos os ámbitos, houve moitas sesións. Foi no 2005 houve dous encontros en xaneiro, encontros en outubro. Foi en outubro cando a que xa era nova secretaria xeral, Marisol, presentou as liñas programáticas da Xunta en materia lingüística, é dicir, que tamén os encontros serviron para que desde a Secretaría Xeral nos viñesen presentar aquí a súa planificación. Avaliouse tamén nunha conferencia do profesor Monteagudo o Plan Xeral, os aspectos operativos que aí había. Toda esta planificación que empezou no 2005, esa choveu desde aquela, non pediría tanto se cadra que se valorase a presentación aquí, porque está clara, senón se cadra as perspectivas que se nos abriron naquel momento e que temos na actualidade, ata onde chegamos, non? Os encontros para que nos serviron en relación a toda esta presentación. E xa vou enlazar para que fale Olga tamén, porque xa hai un cacho que está calada, entón vou enlazar co que foi a planificación no ámbito do ensino, que ten bastante que ver co Plan Xeral naquel momento, tivo bastante que ver, porque no 2006 entrou realmente, houve casi uns encontros en que o ensino foi o tema central, e aí avaliáronse, porque iba a dar, era un momento en que daba un xiro moi importante a normalización lingüística no ámbito do sistema educativo, e apareceron, traballouse sobre modelos de ensino en dúas linguas, que tamén traíamos modelos de Cataluña para ver o que podíamos adaptar,
pero traballouse aquí e presentáronse o que levaban traballado alrededor do plan xeral sobre o modelo lingüístico no noso sistema educativo, e aí Agustín e Vieito, que non sei se ainda está ou xa marchou, tiveron bastante que ver. E logo apareceu algo que para a xente do ensino foi fundamental, que era o papel dos equipos, como estaban os equipos naquel momento, que perspectivas se lle abrían aos equipos e, sobre todo, as posibilidades de coordinación entre os servizos e os equipos, que era algo que estaba totalmente aillado, que sen ningún tipo de relación. Esa presentación que houbo naquel momento, naqueles encontros de 2006 destinados ao ensino, eu creo que fixo mudar determinadas perspectivas e determinados xeitos de traballar, tanto por parte dos servizos como por parte dos equipos. El presentouse no 2013 xa noutro marco normativo, xa cambiou, pasamos a outro debate, era todo o que tiñamos do ensino, pero quero primeiro que se valore, vou dar para atrás, que se valore todo o que foi este periplo de tanto planificación, presentación, como a entrada realmente da relación entre os servizos de normalización lingüística e os equipos de normalización lingüística. Entón, Bueno, eu quería, cando falabas das achegas que nos viñan de fora, no, para a planificación lingüística, grazas aos encontros nos atopamos cunha realidade adiantada que nos viña de contornas como Cataluña, e era, por exemplo, acordome da sorpresa que eu tiña cando nos falaban das realidades coas persoas que viñan da inmigración, é dicir, algo que pasaba en Cataluña, pasaban como 10 anos antes. Acordo dunha vez que fora unha vez que coincidimos que máis eu nun congreso en Barcelona, eu despois fun vendo todas as cousas que eles comentaban ali como 10 anos despois, non? E cando aquí nos encontros pudemos escoitar xente que nos viña, sobre todo a contorna catalá, nos falaban de como, que facer coa inmigración, que facer para reverter iso, que non fora un problema, senón que fora un valor ao final, como facer para catalanizar, de que fala esta xente, como que inmigra, e salía xente, é dicir, claro, aquí en Galicia non tiñemos ese asunto, ese entre comillas, problema, non? Nos anos 90. Despois vimos, sobre todo nos servizos lingüísticos das áreas periurbanas, onde sí que tuvestes que enfrontarvos con esta nova realidade e, claro, despois decías, claro, os encontros sí que serviron para adiantarnos un pouco a ver como se podía planificar esa realidade diversa que naquele momento non o tiñamos. É dicir, o valor dos encontros como de ir beber fora, pues traíanos esa realidade adiantada. Despois, queredes falar dos plans que se valoraron aquí, a presentación, a primicia que supoñían os encontros moitas veces para presentar plans, estudios e todo iso, eu lle dou un valor máximo, porque era aquí o sitio onde se presentaban estudos, onde se presentaban o plan, onde se presentaban as novas perspectivas, e era un pouco, bueno, aquí o sitio onde se parían, supoño que se venían sentadas fora, claro, pero aquí se vían a luz, non? Bueno, sí, eu estou completamente de acordo. Antes que comentaba que o ensino xa tivera formación, que a xente dos servizos que carecía de formación, pero no ensino de anos 70 e pico xa aos coordinadores, aos membros dos equipos tiveran formación, bueno, regular. Eu teño a sensación, creo que a formación recibida foi sempre relativa e particular, non? Si houve unha formación seria no momento de creación dos equipos. Eu recordo unha charla de Elena Villar Janeiro que no ano 92 nos explicaba como facer un proxecto de fomento do uso do galego. Visto con ollos actuais, seguramente sexa algo moi rudimentario, pero xa naquel momento se nos falaba de a variación da situación de partida, enquisa sociolingüística, ámbitos de actuación, responsables das medidas, vale?
O ano seguinte, recordo tamén unha xornada que se falaba, estaban celebrando os PECs, os proxectos educativos de centro, e falábasenos tamén do papel que a lingua, o papel normalizado da lingua nos proxectos lingüísticos de centro. A partir de aí, as xornadas da SPK que comentas, eu recordo que teño era que eran máis ligadas a cuestións, as xornadas de lingua e de literatura, cuestións didácticas, non? O que eu boto en falta, sobre todo, é a formación en planificación, a sociolingüística, é isto que nos ofrece o Consello. A partir de aí, a Administración establecera, a partir do ano 93, establecera uns encontros para os membros dos equipos, que duraron, eu o último que asistín foi o ano 2000, eu creo que nese momento que non houve máis. Pero foron perdendo paulatinamente pulo. A filosofía inicial coa que naceran foi dando paso, presentábanse iniciativas, recursos, e foron derivando incluso a cuestións máis relacionadas con cuestións culturais, que estaban moi ben, pero que quedaba un pouco fora do que era a formación dos dinamizadores e o papel que se asignaba aos equipos. Logo... Olga, quería comentar unha cousa sobre a coordinación, o equilibrio inestable que supón a visión da lingua dende a perspectiva da formación e desde a perspectiva normalizadora. Que creo que nos 20 anos que levamos, non sei, Susana, a mellor que ten os programas un pouco máis na cabeza, ou Tina, que fixo aí un estudo moi pormenorizado, creo que non debe haber unha soa charla, conferencia, mesa redonda, que tratara sobre a calidade lingüística. Pero sempre desde unha perspectiva moi desde o ámbito da normalización lingüística. É dicir, porque ás veces, a ver se me explico ben, o obxectivo son diferentes. Nos ás veces nos chaman para falar de calidade lingüística dentro da administración. Sí que temos que traballar moito a calidade lingüística, pero que temos que procurar o obxectivo da normalización lingüística, é dicir, que a xente non vexa na calidade lingüística un problema para dar o paso para expresarse en galego, que é un dos primeiros argumentos para a non galeguización dun individuo, dun servizo ou dunha institución. Entón, sí que creo que logramos, a mí gustaríame que os encontros estuveran máis persoas dentro do equipo de equipos de normalización lingüística aquí. Fixemos o intento para facelo, pero eu creo que aínda nos queda moito traballo para facer por diante e creo que teremos que atopar un programa, uns encontros que nos vayan para os dous pés, para o ámbito formativo de verdade e para o ámbito da planificación de verdade. Olga, sí. Quería acabar, Olga, creo. Sí. Claro, falaba do ano 2006, por exemplo, son uns encontros que recordo especialmente, claro, era cando se presentaban, pois parecía que un antes e un despois, unha nova etapa para o mundo educativo, canto a lingua. Aparecían os seminarios de dinamización lingüística no ensino, aparecían as coordinacións territoriais, aparecían materias de planificación, aparecía un novo decreto que incrementaba e potenciaba o uso da lingua no ensino, unha serie de elementos que contribuíron a dinamizar os equipos de dinamización lingüística e de normalización lingüística que naquele momento estaban un pouco esmorecidos e un pouco desactivados. Eu non quixera rematar con algo que nos quedara mal sabor de boca desta tarde, non é con algo negativo, pero creo que hai que ser realistas e creo que hai que falar de cal é a situación dos equipos de normalización e dinamización lingüística na actualidade. Entón, onte comentaba que me encantou, que non recordo como se chamaba, Mercé, pode ser? Comentaba que algo que me gustou, que dicía a administración, cando quere que se faga algo, faise. Vale? Entón, non sei se coñecedes, hai un proxecto da administración neste momento
que a min que miro con aplaudo e miro con orgullo e miro con moitísima satisfacción, que é o proxecto de fomento de lecturas, o proxecto de bibliotecas, o Plan B, vale? Da Consellería de Educación. Convido-vos a todos a entrar na páxina. É unha auténtica maravilla. Hai recursos, hai materiais, hai guías de boas prácticas. Bueno, é un mundo ben pensado, é feito con amor, é feito con interese. É correcto coa cuestión lingüística, promoven ai, perdón. Pois, bueno, nada, que é longo o que quero dicir, nada. Quero dicir que os equipos de normalización e dinamización lingüística foron durante un tempo os centros dinamizadores da vida dos centros. Neste momento, os equipos están sendo desprazados polos equipos de bibliotecas escolares, que está genial, que é algo que é magnífico, pero que non ten que ir en detrimento do outro. As bibliotecas escolares, por exemplo, neste momento, teño datos de orzamentos e demais, bueno, a mellor non podo ofrecelos, non? Pois era interesante comparar unha cousa e outra, non? Entón, nos proxectos, por exemplo, digo que é moi interesante, pero nos proxectos que deben de presentar os centros non se contempla para nada a cuestión lingüística. Non é un elemento, os proxectos das bibliotecas escolares non teñen que potenciar a lingua nin a cultura de Galicia, vale? Son respetuosos coa lingua, pero non é un punto que se valore. Os equipos de biblioteca están formados por profesorado diverso que en ocasións é sensible coas cuestións lingüísticas e en ocasións non o é. Bueno, os equipos neste momento están un pouco deixados a man de Dios, sen orzamento, sen formación, daqui habería o mellor que sería maravilloso que poidera salir algo para reincorporar, bueno, pues, aí anotamos para o futuro, para os próximos 20 anos, hai que arrancar ca idea de Olga. Aquí que creo que querías, non, dámoslle para acabar, porque só nos queda valorar os encontros como presentación de recursos, que houve moitas sesións desas, se cadra todos creo que temos que valorar, non sei se a gente quere facer un comentario rápido sobre o nacemento e a aparición dos Proxecta e da Artesa, non sei se queredes facer algún comentario, todo o que houve durante todos estes anos, aí así fixen unha pequena recollida, pero creo que foi moi importante que fose tamén un espazo para presentar dunha forma diferente determinados recursos. Houve moitas experiencias que xa paso, encontros con outras comunidades que xa comentamos aquí, primeiro de Cataluña, despois de Euskadi, tamén de outras realidades próximas a nós, incluso veu xente de Asturias, do Valenciano e demais. Houve encontros coa mocidade, houve espazos diferentes, que eu creo que aquí Nel quería comentar algo sobre a mudanza de espazos, non que era sempre algo no que ele insistiu moito, e deixamos aí un segundo para facer aí unha... porque este formato de sofá e de xente... Mesturo o da encontros coa mocidade porque hai dúas cousas. Unha é que se trouxo por primeira vez xente que non traía charlas ao formato, ao uso, relatorios preparados, senón que viña xente contar a súa experiencia. Pois no ano 2012, cando viñeron estudantes de bacharelato, conducidos por Isabel Regueira, por Belén Regueira, foi algo novidoso. Tivemos máis tarde, no 2016, aquela xente toda que participara nos grupos de discusión con Luis Cuntín e que tamén viñeron aquí facer un simulacro. Estaba un pouco, os de Luis Cuntín estaban aquí todos un pouco máis amoreados, aqueles do 2012 estaban no formato que nel lle gustaba, non? A ver, tiña disto porque nos correos previos preguntou tamén que vos parece o espazo físico dos encontros no Consello da Cultura. Entón, eu comentaba que sempre nas organizacións previas, nas comisións técnicas, sempre insistía moito, unha no do café,
E outra no do espazo físico, non? Por iso, algúns anos se levou para xornalismo, eu creo que moi acertadamente, noutro espazo. Dixo eu, pero tamén estaba Manolo Bermúdez sempre aí nesta filosofía, non? E un dos problemas que poñíamos neste espazo, ademais de cuestións técnicas de aparcamento e tal, era esta mesa, non? Que non é o formato máis axeitado que haxa unha mesa diante, que nos podemos comunicar directamente de pé ou sofás, que son cousas de detalle, pero que ao final para cuestións comunicativas e de formación e tal influen. É unha anécdota nada máis, pero Manolo Bermúdez estivo aí moitos anos insistindo niso. Hai que valorar os sofás tamén, non? Temos que valorar. Se eu, por non repetirme, nós, Nel máis eu, porfiamos moitos anos en que o espazo era inmellorable nas vistas, porque calquera que mire por aí, por esas ventás, pois verá que é un sitio único. O espazo non está mal, pero para a comunicación que nós pretendíamos, que era que fose moi activa, moi participativa, que non houvese unha elevación por parte do que actúa e por parte do que non actúa uns centímetros por debaixo, pensábamos que tamén as formas eran que son importantes, non? Pero, bueno, non o conseguimos outras cousas. Conseguimos que haxa auga para que a xente poida sentirse como na casa. Sempre foi unha idea da comisión que a xente se sentise moi acollida, que se sentise moi ben cando viñera aquí. Dámonos moita rabia con isto da crise que nos limitaron a posibilidade hasta do café. Dixemos, pero e non haberá para auga? Isto é bíblico, o da auga, darlle de beber ao sedento. Bueno, non, pois ao final conseguimos a auga, non? E isto era un pouco coa idea de que a xente que fai kilómetros para vir para aquí, ás veces con vidas complicadas, porque deixan familias en atender e todo iso, por estar aquí, por compartir, pois a esta xente hai que darlle auga. Bueno, estamos moi contentos con esta... Pero, bueno, sempre coa idea de que a xente que se acercaba a Compostela, que se sentise, para vernos entre amigos, que non deixara de falar porque tivese sequidade na boca. Ben, e acabamos, xa me acordo, pois con, que xa non vou deixar que valoren, porque esa sí que vai ser positivamente, con estes fins de festa que empezaron non desde o principio, pero que houve e que hoxe tamén imos ter, non? A espera de que isto saltóuseme, pero aquí, estou dando para atrás, en vez de para diante, perdón, é que non estou afeita a este aparato. O fin de festa era este, non? Que empezaron, pois, aí desde o 2009, houve varias actividades lúdicas ao final, que eu creo que a todo mundo lle gustan e dan un peche así moi agradable a uns encontros que dan moito de sí sempre. Entón, a non ser que alguén erja a man para comentar algunha cousa, vos se queredes comentar algo sobre o fin de festa, deixamos aquí con Federico Pérez fora de xogo, que era para as 7:20 e xa nos pasamos uns minutiños, non máis, fomos bastante... Así que, se hai algunha cuestión, senón... Ben,